Toda boa literatura que poidas imaxinar. Dende a Biblioteca de Belesar. Aos teus oídos. Pasando pola nosa radio. Benvidos a todos a un novo programa de Booktubers. Se sale vamos 4. Que nos tocará hoxe? Bos días, eu chámome Lois e vou en cuarto de primaria. Escollín Anzu e o reino de la escuridad porque pareceume moi interesante. O autor chámase Mai Nguyen. O libro vai sobre unha nena que acabase de mudar a un reino oscuro e ten que escapar dos seus problemas. E se atopa a un can que a axuda. Conseguirá escapar? Eu a este libro daríalle un 9,75 sobre 10. Gustoume porque é un cómic e é moi interesante. Recoméndollo aos lectores que lle gustan os cómics e tamén a historia. Toda boa literatura que poidas imaxinar. Dende a Biblioteca de Belesar.